José Antonio. Eu son nena. Eu son neno. Estaba perdida. Estaba perdido. Seguimos a xogar ao bosque. Pero atopábamos con que xa non existía. Haiche un pouco. Pero aquí non hai quen se esconda. Por iso comenzamos a correr. E a saltar. Cando saltamos, entran as ganas de rir. Ti eres moi gracioso. Ti tamén. Corremos ata que se fixo de noite. Daquela decatámonos. Estaba perdida. Estaba perdido. E cada vez soaban máis pletos os pasos do monstro. Es un verdadeiro monstro. E ti unha verdadeira nena. Vas a comerme. Pode, se me entra fame. E mentres? Corre! Ti non corres? Non, é moi cansado. Non queres collerme? Sí, pero non é preciso correr. Só ter paciencia. Espero a que estes cansa. E vou a por ti. Es un monstro intelixente. Son lista. Sobre todo se teño fame. Tes fame? Ainda non. Eu teño moita fame. Se soubese que iba a perderme, traería algo de comida. Ninguén sabe cando vai perderse. Ata os monstros nos perdemos ás veces. ¡Nino! ¡Mamá! Mamá! Ven buscarme. Espera, mamá é grande. Sí, é unha persona maior. Maior que quen? Maior que a min. Pero... mamá é forte. Moi forte. Mamá queda esperta cando ti dormes. Todas as noites. Mamá come carne. Come, come. Ten casa. Non, ni vive na casa da boa. Mamá é un monstro. Mamá non é un monstro. Como ben? E como sabes? Como sabes? Como sabes? Pobre neno. Eu? Aquí rodeado de monstros. Monstros? Lonxe da túa casa, da túa familia. Papá? Non está. Irmá? Non está. Estás ti? Estou eu. Se estás ti non teño medo. E podo facerche mal. Por que? Porque son un monstro. Non te vexo. Agóchome. Son o peor dos monstros. Gústame a compañía. A miña tamén. Non tes medo? Medo de que? De que te leve comigo. Se levas tamén as miña irmá, sería casi como estar na casa. Os monstros non temos casa. Se lévame, ti lembraríaste de min. A veces o meu pai non me ve. É que os monstros non temos memoria. Eu podo ser a túa memoria. Non. O meu pai ás veces non me escoita. Non.
Viviría aquí contigo, e eu coa miña irmá. Non, Así terías que enche lembrase as cousas. non, non entendes nada. Ninguén quere vivir cun monstro. Os monstros derramos na oscuridade para que se vos encolla o corazón. Por que queres encollarme o corazón? Porque che, Neno! esti, Supoño. non vas. Non sei quen son eses. Poden ser monstros. Eu son un monstro, eles non. Como sabes? Levan luces. Levan luces para toparme. As persoas son así. Todo tedes que ver a luz a todas horas. Acordate do apagón. Para ver todo, pero non podedes ver todo. Sempre hai sombras. As luces marchan. Agardade! Oye, pero non dicías que querías quedar comigo. Non me gusta como falas. Va. Eu son nena. Eu son neno. Perdime e atopeime co monstro. Eu tamén. Tive un pouco de medo. Eu tamén. Pensei que me comería e que me levaría a vivir na escuridade. A escuridade non é bo lugar para vivir. Despois o medo pasoume. A min non. Cada quen vive onde pode, onde lle deixan. Ninguén vive a escuridade, só os monstros. E os animais da noite. Ás veces está ben perderse, agora todo o mundo está pendente de nós. Ata que se lles pase. Sempre podemos perdernos e ir onde os monstros. É mellor non molestalos. Será moi feo un monstro enfadado? Imagino que sí. Falar. Non facedes outra cousa. Non vos decatades que de redor vos estamos nós. Os monstros. E os nenos? Non é o mesmo. Xa, pero algo de monstros tedes, sí, pero falta vos o máis importante. Que nos falta? Que nos falta para ser monstros a nosotros? Vai. Vamos, que nos falta? Que nos falta para ser monstros? Pouca cousa, algo de rabia, algo de inteligencia e algo de fame, claro. Pero iso non é o máis importante. Falta vos valentía. Hai que ser moi valentes para ser monstruos. Somos extraños. E as criaturas extrañas meten medo. Estes non tiñan moito medo. Deben de ser tamén criaturas extrañas. Antes que as persoas estaban os monstros. Ningún monstro era igual a outro monstro. Ningún monstro comía que outro monstro. Ningún monstro tiña nada. Ningún monstro tiña nada. Ningún monstro tiña nada. Bravo. Benvidos os meus señores, benvidas as miñas señoras. Neste cruce de camiños vou contarvos unha historia. Esta edición, a cuarta de Camiños das Letras, está inspirada na cultura popular, que sempre procuramos que estivese presente en cada edición, pola súa importancia. Pero dado que as letras galegas deste ano están adicadas ás cantadoras, cantadoiras ou cantareiras, segundo as zonas de Galicia, isto abre unha caixa chea de versos, de contos e de cantos.
É unha cultura que na nosa terra segue viva e cuxa raíz alcanza substratos moi fondos e antigos. Fondos porque abarca unha morea de persoas anónimas, moitas analfabetas, e antigos porque as memorias que garda así son. Hai dúas características do que é creado oralmente sen escribir que eu quero compartir con vos. Unha é que o cerebro da persoa que improvisa, a persoa creadora da o que se chama literatura oral, funciona de xeito diferente da persoa que crea escribindo. A persoa que crea en literatura oral, en oralidade, mellor dito, pensa, por exemplo, as regueifeiras, que son 4 versos, pensan primeiro o último verso. A súa cabeza empeza polo último verso e crea dende aí a historia. Igual que os contadores e contadoras, que tamén é unha cultura que segue moi viva na nosa actualidade, que saben moi ben como vai ser o final espectacular. Entón van camiño pola historia recurrindo a un montón de ferramentas que pertencen a unha arte completamente popular que é a creación oral. Ben, supoño que para nós é claro que a creación oral é anterior á escrita. Como di Alba María, unha das mellores regueifeiras actuais, profesora miña, di, hai quen fai poema escrito, non vos está nada mal, pero o principio de todo foi a poesía oral. En esta liña de pensamento houve un estudioso da cultura oral ao longo do mundo que acuñou un termo. Era un poeta mapuche, Dinque, e acuñou un termo que é oralitura, que é a palabra que escollimos para dar título ao camiño das letras deste ano, oralitura. A outra característica que quería contarvos é que a cultura oral non coñece fronteiras. Por exemplo, unha das fontes que eu consultei narraba que unha señora na isla de Formentera cantaba el cantar del ciego, unha melodía exactamente igual a un cantar de cego de Lugo. Hai conexións entre Tracia e Galicia, sen acuñar en que sitio, en cantos de Seitura. E hai conexións entre Illas Canarias e Asturias en romances. Hai unha morea de conexións na cultura popular, tanto nas letras como nas melodías. Ides escoitar polos nosos camiños ecos de Sudamérica ou letras galegas que tamén corresponden ás simpáticas sevillanas. Xa veredes, a ver se os identificades. Este ano, que se dedica ás cantareiras, é sobre todo a copla. A copla é así. Contábanse historias e sentimentos de antes en octosílabos, 4 e rimas en asonante. E entón eu quería... Que hai xente que lle gusta ler? Sí. A ver, collede papeliños. Mais, veña que hai outro. Vale. Aquí dentro, nesta caixa, hai un tesouro, un pouco de oralitura. Se alguén o quixera ler, medraba a nosa cultura. Entón, tedes números, verdade? O un? O un. Non está? Ah, porque teño eu. Quedou aquí abaixo. Vale, pois o un o leo eu. Vale? E logo 2, 3, 4, vale? Sí. Isto é a historia deste cruce. Bueno, unha delas, claro, que haberá un montón que eu descoñezo. Este camiño, entre sombra, era o camiño real, que chaman dos maragatos os da outra vecinda. 2? Entre Limodre e Ares ia, e máis alá e acolá, e baixaba para redes e acababa no mar. 3. E viñan os maragatos e a xente iba a mercar. Traían xabrón e aceite e levaban viño e sal. 4. En este cruce hai anos había unha cruz de pau santificando o camiño e máis para celebrar. 5. É 5. A celebración perdemos a cruz do pau, tamén perdemos as viñas, pero o podemos contar. 6. Camiñantes, se hai camiños aínda por explorar, seguimos en irmandade máis fermosos que serán. Bravo! Cuidado, viene un coche aí, Que disfrutades.
tedes moito do camiño. A Felpeto levárono a Conxo dende a súa vila natal. Navegara durante moitos anos e tiverono que desembarcar porque deu en berrar que se retiraba a mar e que o Casiopea ia quedar en seco. E corría o timón para poñer rumbo norte e que o barco navegase na dirección a que fuxía a mar. Pero desembarcado, pasaba os días e as noites anunciando que a mar cambiara de xenio e que agora, en vez de irse para o norte, viña de contraterra e ia a cubrir as casas e non había outro remedio que poñer velas nos tellados para, na ocasión propicia, sair navegando. O Felpeto deuse a si mesmo a alta como tolo. Un día foi e díxolle o director que quería marchar para a súa casa, que debía haber moitas goteiras e que a muller estaría preguntando por el. Seguro que non sabe que estou embarcado no Conxo. Fun de Redes a Mourón remando nunha lanchiña. Vin pasar o berberecho detrás da berberechiña. Pasei o mar da Marola, meu amor é por te ver. Pasei o mar da Marola a piques de me perder. Arrimadiña unha pena, púxeme a considerar os traballiños que pasa o mariñeiro no mare. Para ser un bo mariñeiro, 3 condicións hai que ter. Coñecer o mar e os barcos e non ter medo a morrer. Boga, barqueiro de presa, non deixes que a agua che leve. Quero ver os meus amores e antes que a noite chegue. Ai polo aire a gaivota, ai polo mar a gabela. Meu corazón namorado vai onda ti, miña nena. Vai onda ti, miña nena, ai la lelo, ai la lalo. Cántiga que ves do mare, cántiga de mariñeiro. Como me sinto a lagar do teu recendo mareiro. Teño no mar, meu amado, teño no mar, meu amor. Como un carabel gabado por un pesco gabador. Por un pesco gabador, ai la lelo, ai la la. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas no mare. Teño unha nena bonita, xa non quero traballare. Lévame, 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 lévame a beira do mar, nunha noite prateada, noite dun claro luar. Non che teño, rapaz, outra cousa que dar, máis que o peixe fresquiño que eu che traio do mar, que eu che traio do mar, que eu che traio do mare. Ou non che teño, rapaza, outra cousa que dare. Lévame, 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 lévame a beira do mar, lévame, meu mariñeiro, eu tamén quero bailar. Mariquiña tería aí para 12 anos a primeira vez que sentiu a moura. Andaba cos ovellas, aborrecida delas, na primaveira e dos rillotes do seu tempo, que non lle facían caso ningún, como non fora para arrebolarlle unha pedra ou soltarlle unha duanada calquera. Mariquiña sentiu que chamaban por ela e extrañoulle, porque o único que podía andar por ali era o Benito pequeno, e ese non lle dirixía a palabra o moi lercho. Mariquiña, pero aquela era voz de muller. Primeiro non conseguiu vela, porque tiña cabelos dourados e un traxe broslado en prata e ouro que máis parecía sol ou lúa, ou se acaso unha santa das que don Recaredo apañaba para a parroquia entre as señoras da vila. Mariquiña, dixo aquela voz, e ela non lle extrañou do que a conocera, porque a xente maior sabe todo de calquera, aínda que un non saiba nada deles. Mariquiña, se ves facerme compaña douche un galano. Fago, señora, pero non fai falla que me dea nada. Así foi como pegaron na parola, e Mariquiña soubo que a muller viña sendo unha moura principal que saíra a ver o día porque o seu home andaba de viaxe polas terras do Oriente na procura dunhas servas coas que facer unturas e remedios para os males do corpo e da alma, que era médico, pero non podía surtirse na botica da vila porque o boticario era un ignorante e un atravesado en cuestións de fantasía. Non hai nada que acenda tanto as amizades como o desexo de arrincar a soidade do corazón. E se non fora polo uveo dun lobo, aínda hoxe estarían as dúas dándolle ao palique. Toma, colle este carbón e lévao para a casa. Cando espertes, terás un regalo que te prometín.
Mariquiña quixo protestar, pero a Moura meteulle o carbón na faltriqueira. Unha cousa che teño que pedir a cambio. O que vostede diga, señora Libenbambia. Nunca, de ningunha maneira, fales de min. Prométeo pola túa vida. Prometido. Mariquiña marchou co carbón no peto, detrás das ovellas, que meteu na corte e entrou na casa pola trapa que daba da corte á lareira. Entrou cu sonriso que lle cruzaba a cara como o camiño de Santiago cruza o ceo polas noites. Súa nai, remexendo no bote do caldo, de seguida cheirou aquel aire extraño que traía a nena no corpo. E logo, que foi o que che pasou hoxe que ves tan contenta? Nada, miña nai. Seguro. Pois claro. Colle unha cunca para botar un pouco de caldo. Non teño fame, vou dormir. Ui, a nai soubo de certo que ali pasaba algo e tiña que saber o que era. E corrían os días, coa nena saindo a primeira hora, contenta como nunca, e a nai agardando por ela todas as noites. E logo, que foi o que che pasou hoxe, que ves tan contenta? Nada, miña nai. Oi, te botaches un mozo. Que había botar? Pero a Mariquiña íaselle poñendo unha cara de satisfacción como a que teñen esas persoas que andan dereitas polo mundo, como se souberan algo que vos ignorades. A fin de contas, ela sabía algo que os demais non sabían. Ela tiña algo que os demais non tiñan. Cada mañá botaba man á faltriqueira e alí atopaba, no sitio do carbón, resplandecente, unha moeda de ouro. Ti botaches un mozo. Que había botar, se non hai un que pague a pena en leguas? Non me enganas. Como había enganar, miña nai? Se sabe vostede máis que a min cantos mozos hai na parroquia, e se os ten casados a todos. Mariquiña tiña a súa idea. Un día, con aquel tesouro, marcharía da aldea a ver o mundo. Dicían que había coches que andaban sen cabalos, que podía subir a un barco e chegar a unha terra chamada América, onde todo era posible. Dicían tantas cousas, e ela quería velas. Rapiñaba aquelas moedas como unha pega e agochábaas nun burato da parede, do lado que tapaba a cama, un agocho do que ninguén sabía. Pero a nai, en canto a rapariga saía da casa, repasaba o cuarto buscando pistas daquel segredo que a tiña preocupada. E un día moveu a cama, e do seu agocho caeu un tesouro. Cando Mariquiña chegou a casa, a nai púxolle as moedas diante dos ollos. Ti estás te vendo con señorito? Non, señora. Pois logo de onde saíron estas moedas? Non podo dicilo. Non hai segredo que querendo unha nai non saque dunha criatura. Deumas a Moura, Libenbambia. A Moura? Sí, pero agora estou perdida. Xurei que non o había contar. Non te apures, muller, non te apures. Pero quen o había de saber? Sabémolos ti e máis eu, non máis. Como lle vai chegar o conto a Moura? O lume esmoreceu. Nun segundo, a cociña estaba conxelada. O frío entrou na casa. Ao día seguinte, Mariquiña saiu como sempre, levando as súas orellas. Pero a caer a noite, as ovellas volveron soas. A nai, morta de medo, correu casa por casa, buscando quen lle axudara a pescudar pola rapariga. Ali iban, ali vai a comitiva, os fachós encendidos, chamando pola rapaza, berrando polos camiños. Mariquiña! Mariquiña! Ata que, ao chegar ao camiño entre Eixobre e a Teupoeira, unha voz que parecía saír da terra berroulles. Mariquiña paroleira! Está a salgar na maseira! Os fachós apagáronse.
de Mariquiña. Nunca máis se soubo. E eu son a Moura ali ben Bambia. A ver se mañá despertar con unha moneda de ouro. Bueno, conta, se despertar con moneda de ouro. Tamén che gustan as letras, eh? Lle gusta o jazz, eh? E andamos buscando coplas para a porta da capela. Unha amiga recitounos de cando ela era romera. 3 xoves haiche no ano que relumbran como o sol. Xoves Santo, Corpus Christi e o día da Ascensión. Sei que a Virxen da Ascensión é a que aquí se venera. Imos decirlle unhas coplas que lembran algunhas vellas. Virxen da Ascensión, flor de blanco lirio, que alivio lle deu a tanto martirio. A tanto martirio, tanto padecer, Virxen da Ascensión foi quen lle valeu. Virxen da Ascensión, a túa porta estamos. Se nos das permiso, por ela entramos. Virxen do Lodairo, a Deus non llo digo. Se fose posible, levaba comigo. Que bonita. Entramos. Sí, yo Falta de
que chove, que troa, e xa non chover. O cantar do arrieiro enche un cantar moi baixinho, cando canta en Ribadavia resoa no carrollino. Xa non veniremos pois pasar polo teu muiño, que cando vamos chegando tornan por outro camiño. Ai, muiñeira, xa non, ai, muiñeira, xa non. Se casou a muiñeira, se casou con Antoniño. Ten un neno xeitosiño que lle chaman Anoriño. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda, de seda calada. Ven bailar Carmiña, miña enamorada. Os zapatos piden medias, as medias piden zapatos, e as rapaciñas bonitas piden rapaciños guapos. Aluméame, aluméame, estreliñas da fortuna. Aluméame, aluméame, mentras que non saia a lúa. Se agradece que no sea demasiada calor. Son 4 votos. Canta, miña compañeira, que tes moi linda garganta. Canta ti, cantarei eu, iremos todas cantando. Canta que tiver amores, canta que nos vai deixando. Agradezco la comida, agradezco
Nací en alerta, coa boca aberta. Cheguei a este mundo chorando, pero contenta. Nací sen tetas, sen coletas, sen os fíos dunha marioneta, respirando aire puro e cajando duro. Nesta terra de mulleres que cargan coas bestas e sementan berberechos na ribeira e patacas na leira, levan nos ollos un sol que non queima e na boca un limón maduro. Vela aí as tes, cajando duro, mazando sen erguer o puño, atando e desfacendo nudos. Eu nací nun punto entre o cerebro e a castaña. Nací nunha empanada, co que quero alimentarte, para que non che falte. Pero este corazón, se non come, non se parte. Eu quero alimentarte, darte o placer de que nos piquen os pimentos, a choiva, os grelos, este peito de inverno na miña boca, aromas de moita sopa. Eu quero alimentarte, engordarte, destas mans con viño e boroa e queixo de tetilla. En unha noite queda apertarte como un polvo tras as restras de allos na porta da cociña. Non sei que vamos a facer, porque eso non estaba previsto e non temos paraula. Estreliña de lucero, estrela da claridade, vaise o día, vaise a noite, vaise a nosa mocidade. Aluméame, aluméame, estreliña da miña fartura. Aluméame, aluméame, mentras que non ven a lúa. Púxenme a contar estrelas e metelas no luceiro. E non puiden dar conta delas ata que veu o luceiro. 3 estrelas hai no ceo, todas 3 de par da lúa. A miña é a do medio, alumea máis que a ninguén. Adeus. Adeus. Adeus nunca ti mo digas, que é unha palabra triste que entre dous que ben se queren, justa caro despedirse. Non houve moita sorte co tempo, pero bueno, agora escampou, así que nada, imos tocar aquí unha canción. Esta dun álbum que saquei hai moito tempo, cando era xove, que se titula Enfeitizada, e dediquei esta canción ás pinturas de Leandro Lamas, un gran pintor e ilustrador que temos aquí na terra. Hai algo nas túas mans que fan de ti un ser con marcha. Un ser con marcha eres tú, enfeitizada. As palabras voan antes de atopar coa tua ollada, tornando as imaxes da miña infancia. Un día descubrí as tuas pinturas falando de mí. Que mundo tan feliz, eu quero vivir aí. Eu quero vivir aí. Navego polas túas piedras, escoita a cor do son desta toalla. Gatos amarelos, bandeira, xente levan bicicleta, poden subir acordeóns dende a xanela. Un día descubrí
Graciñas. Disculpade que estou un pouco nerviosiña. Bueno, agora, como chamoume a Eugenio outro día, pediume colaborar e me dixo, bueno, isto vai ir en torno ás cantareiras, non? Que se dedicouse a estudiar as letras galegas. E eu, a verdade é que non son dese mundo, veño do mundo máis do pop e do rock, pero bueno, atopei un libro, este da antoloxía medieval lírica, e vi unha cantiga de amigo que me gustoume moito e nada, decidín poñerlle música, a ver se vos gusta. É a primeira vez que a toco na vida. A ver. Graciñas. Moitas grazas. Espero que disfrutedes do roteiro e un placer estar aquí. Chao. Moi ben. A ver, un minutiño, temas de organización. Me dar moitas gracias pola túa colaboración. Esta parada é unha parada intermedia para que podáis facer un avituallamiento. Temos aí mazás, auga, e agora poñeremos plátanos, e hai tamén na planta baixa un aseo, hai un. Entonces administrarvos, non esperedes todos ao final porque colapsaremos. Hai unha parada prevista sobre 6, 7, 8 minutos e despois continuaremos con unha segunda actividade neste mesmo espazo, pero do outro lado da casa, vale, na fachada principal. Entón vamos a conservar un pouco a intriga desa actividade, entonces podedes entrar na casa, pero non saíades todavía, vale, para guardar a sorpresa desa actividade. O aseo está entrando a man dereita hai un salón, e aí está o aseo, vale? Froita, auga e 2 papeleiras para deixar aí os residuos. Moitas gracias. Moitas gracias a Aldara, que é a propietaria da casa, por apoyarnos nesta actividade. Ahora partimos por aquí. Hacemos aquí una media luna, por fuera, por dentro, por donde queramos. Ir cubriendo por aquí, por favor.
Ir cubriendo por aquí, ponerlos por aquí. Por dentro. Sí, por dentro. Dentro, por fuera, por dentro. Ah, perdón. Por fuera siempre corremos el riesgo. Veñan, señores, e escoiten. Farei que esquezan as bágoas. Que eu sei os cantos mellores e as historias máis extrañas. Perdín a vista, querida. Apagouse a miña vela. Para min sempre é de noite, vállame a Madalena. Este ceguiño que vedes cantando entra ambos ollos da cara cegou, mais por agora vaise gobernando outro ollo que ainda lle quedou. Como son vello e faltame a vista, cando unha moza me ven a falar, pra me dar conta se grosa ou é fraca, teño por forza que as mans a pelar. E teño observado que as hai que se rín e outras pouquiñas que foxen de min. Amor parte delas chaman polas nais, pro chaman baixiño e arrímanse máis. Perdín a vista, querida, a prenda que máis me valía. Xa non me queda que perder, hasta que perda a vida. E vou gañando o meu panciño, facendo mofa de min. As miñas bágoas por viño, e a miña dor por violín. Nenas do campo e da area, vinde lavar este río. Campo e río non é meu, pasa polo meu regadío. Di, se algo así, cantaba o anano Baixolo. Vai o conto. Polas terras de Mugardos, Ares e Penes, na beira-mar ou nos montes, nos camiños e nas fontes, contan que xa había mouros, monstros grandes e pequenos. Na cova de Santa Lucía de Meá, na fonte da Moura, no Seixo, no marco de San Lourenzo, na pena de Nosa Señora, en Rarea Morta e Río Sandero, no Mourón en Soselles, e máis o monstro de Sabadelles. E tamén contan que hai moito tempo, cando aquí se xuntaban as mulleres para lavar a roupa e falar das cousas da aldea. Achegouse unha vez un mouro, un pouco pequeno, que vivía moi preso. «Moito falades!» dixo. Elas ollaron e non viron a ninguén. «Non dixe unha voz», dixo unha. «Oímos», dixeron as outras. «Quen será?» «Son eu! Estades cegas!» «Nós non te vemos. Quen é ti?» «Mouro, o Mouro Baixolo. Pero non te coñecemos. Dende onde que nos falas? Acaso son feos que non te queres deixar ver?» Dixeron. «Estou aquí! Asomadevos!» dixo Mouro. E asomaron. «Podémosme leve que ven baixiño», dixo unha, e todas riron. «Serei pequeno de corpo, pero ollade o que teño aquí!» Xa. Baixolo, xa supoñedes, baixou os pantalóns e deixou unha escabrallada. As lavandeiras ben bravas botaron a correr tras del, berrándolle e tirándolle pedras de paz. Pero como era pequenote, escondeuse entre as ervas e deitou penera. Aos poucos
asomaba ben por riba da poa dos prados un pau que semellaba ser a cáscara mondada. E esmoutouse a voz do mouro vello e redeu: a próxima vez heille por unha bandeira na punta para ver se así lles gusta. E din que o mouro seguiu indo a este lugar que ata tomou o seu nome, Xolo. A ver se alguna o quería, ainda que fose pequeno. E din que elas cantaban entre risadas: eime de casar con mouro, eime de falar de vire, eime de poñer a cama onde non poida subir. Muy bien. Siento que ya se podía mojado. No, no pasa nada. No pasa nada. No me estaba Traemos aquí.
lareiras. A ver, acercaros por aquí, porfa. Quisera ser dos pasaros que anduriñas lles chaman para facer o meu niño a pé da túa ventana. Sae a ventana, María, se te queres asomar. Esa cariña de rosa, quero volver a mirar. A fontiña vou por auga, a muiño por moer. A casa túa por verte e nunca te podo ver. Prende, salguiriño, prende, beira da fonte pequena. Tamén os meus ollos prenderon no corazón de unha nena. Da túa ventana a miña hai unha longa cadea, toda chea de suspiros, toda de suspiros chea. O pasariño do prado, ao ver as flores se alegra. Eu, con ver a túa cara, boto fora as miñas penas. Esta noite hei de vir verte. Nena, non me teñas medo. Deixame a porta trancada, aí, cunha palla de estenteo. E se unha perna teño aquí e outra no teu tellado, mira se te quero, nena, que che estou escarranchando. Procurando versos e contos para este camiño das letras,
Topamos cun canto que ven do Brasil. E como xa dixemos que a oralitura non coñece as fronteiras, así como en Formentera unha muller cantaba la canción del ciego, nos adaptamos o poema brasileiro para o noso gaiteiro e a súa gaita. Desde moito tempo que este mundo é mundo, que gaita e gaiteiro viven un romance. Un empresta o corpo e o outro empresta a alma, e así xuntos pintan 100 tonalidades. A gaita ábrese en velas melodías facendo armonía para ilustrar o canto, e o gaiteiro velo ve clarear o día co sol en brasa iluminando os campos. Polo son da gaita nun prado perdido, boto o pé no estribo e saio noite afora. E bailando a xota, até revivo aquel tempo antigo que xa foi embora. ¿Alguien quiere leer? Ahora, ¿alguien quiere leer y ayudarnos un poco? Sí. Por favor, mira una ahí, ve repartiendo. Ayúdale tú, Alex. Outro máis son 4, por favor, 4. Aquí, Alex. Alex, aquí. ¿Alguien? Venga, por favor. Vale, los que teñan o papel, por favor, nos acompañan aquí. Aquí, por favor, con nos. Yo tengo 7, doy 5. ¿Alguien tiene el 3? No. 3. A ver, venga. Lo cambio yo. No. Es igual, venidos para aquí. Los que tenéis papel, venidos aquí, por favor. Todo voso. Nos para atrás. Por orden, por favor. É o número 4 que ten que intervir agora, vale? O 4. Logo 5, 6 e 7. Ti tamén. Sí, pero este non é. É que é o que correximos, Lía. Por eso no sé lo toco donde está. No tienes que ver. Quen ten o 4? Eu. Moi ben. Empezamos polo 4. Gaita e gaiteiro teñen o mesmo fado, alegrar o pobo aínda estando tristes, e cando unha chora, o outro dá aloumiños, e lonxe un doutro, os dous non existen. 5. Nesta aperta eterna, a gaita ten afecto, e este arrolo é todo o que eu preciso, como o sentimento do avó polo neto, como a luz que emana dese teu sorriso. Eu 6. Ali onde houber un corazón amando, un alboio contigo antigo e unha luz de candieiro. Haberá lareira para aquecer o soño dun belo romance de gaita e gaiteiro. Gaita e gaiteiro teñen o mesmo fado, alegrar o pobo aínda estando tristes, e cando uno chora, o outro dá aloumiños, e lonxe un doutro, os dous non existen. Moitas gracias. Ahora, voy a deixar a caixinha que disponía aí, por favor, moitas gracias. Bravo. Moi ben. Da la vuelta. Entramos por esta puerta, por este portal, mejor dicho.
que non. Teño entrar polo de abaixo. Sí, como el que va a mandar. Campeona, Mira, podedes se queredes sentarvos por grupos nas mesas que vedes que hai, vale? Pero aquí te son. Vale, supoño que estará libre. Se pode ir al baño. Sí, corre, ven. Eu vou facer o peche agora, Que logo entrades todos. Yo también quiero... As urxencias, ven. Perdona. Baño necesita. Yo también. Vou comezar, Yo también necesito. Corre, corre. Agardo por vos. Como ao baño, levade, por favor. No. Parece que non, pero sí. Que se canta así. Tarariroriroriro. Vale, conmigo. Tarariroriroriro. Segundo verso. Tarariroriroraro. Tarariroriroraro. Veña, eso, aí, como se estiveramos todos bébedos xa na taberna. Aí. Ben. Terceiro. Tarariroriroriro. Conmigo. Tarariroriroriro. Cuarto. Tarariroriroraro. Tarariroriroraro. Vale? Entón a canción di. Tarariroriroriro. Tarariroriroraro. Tarariroriroriro. Tarariroriroraro. Sí? Outra vez, la cantamos mentras veñen, que nos faltan dúas, non aínda. E tarariroriroriro. Tarariroriroraro. Tarariroriroriro. Tarariroriroraro. Vale, sabéis o que estades facendo grupos. Aquí un grupiño, ali por aí outro, por aí outro, por aí outro. Ben. Ben. A ver estas mulleres. Que nos falta unha silla. Bueno, a canción está aprendida. Ai, hai muro. Entón, sí que vou facer un pouco de speech de peche, porque xa vos lo dixen antes, cando me vichedes no primeiro punto, pois que a homenaxe este ano sexa as cantareiras, e polo tanto a cultura oral, a arte da oralidade, pois é moi fermoso. E que pasa coa oralidade? Pois que a oralidade a sostén o pobo, non os artistas. A oralidade a sostén o pobo, non hai outra. E nesta investigación que eu fixen, atopei moitas conclusións moi fermosas. Unha delas é que hai xente de Centro Europa, como a famosa Dorothea Schubert, que a maravilla que atoparon aquí é que a cultura oral seguía viva, mentres que na súa terra non estaba viva, estaba bastante morta. E esa é unha riqueza que temos aquí, e que eu quero defendela. E por que a temos? Bueno, por moitos motivos, entre outros a nosa organización territorial. O minifundio é unha protección do pobo. E claro, sociedades como as sociedades folclóricas, pero tamén como as sociedades de veciños, as sociedades culturais, que hai unha morea en Galicia, hai unha riqueza impresionante, pois fai esa labor tamén de xerar unha cultura popular e de, polo tanto, non deixar, en certo xeito, porque vivimos nos tempos que vivimos, que os artistas que subimos ao escenario non estemos tan lonxe de onde debemos estar. Esa é a miña idea, vale? É o que eu defendo e quero poñer en valor. E moitos artistas galegos tamén defenden isto. Que o artista, cando se sube ao escenario, se aparta demasiado do pobo, vai quedarse en un substrato. E tamén pasa que a sociedade que temos, pois os traballos atomízanse, xa non hai moito traballo colectivo, que era onde se cantaba.
xa non hai tanto tempo no camiño, porque imos en coche cun casete, bueno, xa non é nin casete, vale? É o pendrive, ou que sei, o móvil, bluetooth, non. E as familias tamén as facemos máis pequenas, e o tempo se nos fai máis curto, e para a creación colectiva hai que poder perdelo o tempo. Non só saber perdelo, que ás veces nos custa un montón, senón tamén poder perdelo, que non é perdido. Pero eso é como se fai cultura colectiva. A mí isto me emociona, porque para min Camouco faino, e Limodre faino. Entón, é ver xente nos camiños que non é profesional, digamos, signifique iso que signifique, e ver nenos e nenas, e que vos mesmos os camiñantes, quen quere ler, houbo xente que leu tan ben, que da Floria, pois iso é unha cousa que hai que poñer en valor, que temos que saber que é unha riqueza, e que podemos seguir coidándoa, e sendo conscientes dela, e sendo conscientes dos tempos que vivimos, que ás veces é complicado. Ás veces é como, hostia, que como vamos facer para que non me dá tempo, que non dou chegado, non? Eso é moi fermoso. Xa estamos todos, entón, non? Vale, entón, a proposta é un xogo. Temos unha canción que di, vamos, e... Tarariroriroriro, tarariroriroraro, tarariroriroriro, tarariroriroraro. Vale, o xogo é que cada grupo escriba unha copla de 4 versos que se poida cantar con esta letra. Tarariroriroriro. Ides de todo o camiño escoitando coplas de 4 versos. Podedes copiar algún verso, non todos, porque entón canta. E, xa que vos lo contei antes, empezas polo último verso. E, por exemplo, podedes coller para o último verso cousas como estas bebedas huelen. 8. Pode ser a conclusión dunha estrofa. Ou vou esnaquizarte miñoca. Pode ser unha conclusión, pero tamén pode ser que bonita é esta festa. Ou tamén pode ser menos mal que xa non chove. Vale? Aí hai ideas, aí hai ideas. Entón, veña, por grupos, poñedevos, e o primeiro que o teña, levanta a letra e di eu! E entón todos cantamos xuntos esa letra. Vamos, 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 que hai fame, aquí hai fame, aquí hai ganas de comer. Arrimádevos aí para facer con elas. Ti tamén, arrima aí para facer con elas. Non quedes só. Da igual, pero ti non pasa nada. Non pasa nada. Pero ti podes escoitar o que algún ali e di, si me gusta. Pero fixémolo con ela. Sabedea? Cantades con ela? Sí, va, 1, 2, 3. Camiñando no camiño, atopamos a loumiños, xente daqui e dalá, que nos imos a bicar. Vale, todos xuntos, que vayan. Vamos con ela, cantamos con ela. A ver, camiñante, no hai... Camiñando no camiño, atopamos a loumiños, xente daqui e dalá, que nos imos a bicar. Guai. Bueno, e aquí temos unha caixa, a caixa dos tesouros, para que a deixedes, se vos parece ben, e así facemos unha colección das coplas do camiño. Vamos con elas, vide para acá. Vide para acá. Vide para acá. Ala, cando queirades. Empezamos. Sí. Tarariroriroriro, nos mollamos no camiño. Tarariroriroraro, pero fixose doado. Tarariroriroriro, voltaremos con agarimo. Tarariroriroraro, voltaremos outro ano. Vale, guai. A ver ese grupiño que foron os terceiros, por aquí, por favor, ou dende aí cantádenos. Canta. Si vamos chove. Vamos, vamos, e... Non, que si vamos chove, muller. Que non, que xa vai chover igual. Non é por a túa culpa, non te preocupes. Botalle a culpa a Manolo Doval, por exemplo, ou a Cacabelos, ou a alguén.
me rindo. Non, que vai ser a culpa dele. Vai. Ven. A ver. Tarariroriroriro, tarariroriroraro. E a letra é? Polo camiño encontramos xente Va, a ver. cantando e bailando. A ver. E mentras nos camiñábamos, viñemos mollando. Precioso. Mais, E ten máis. E andando, fomos secando. Vale, entón, como vamos a cantar, vale? Polo camiño encontramos xente cantando e bailando, e mentres nos camiñamos, vamos a poñelo así porque senón non entra, e mentres nos camiñamos, viñámonos mollando, esa non, máis ou menos, vale. E logo lle metemos un estribillo de e andando, fómonos secando. Vale? Intentamos todos? Vai. Polo camiño encontramos xente cantando e bailando, e mentres nos camiñamos, viñámonos mollando. E agora, todos. E andando, fómonos secando. Ve, e andando, fómonos secando. Moi ben. Bravo para eles. Eu fago de condutora nomás. Vamos co último grupo, por favor. Vamos pa aquí, que eles foron un pouco tímidos, pero hai que respetar a timidez tamén. Son cousas a respetar. No, yo no voy. ¡Hombre! Yo no participo. Todas, vamos a cantar todas. Pues si la tenemos aquí, tenemos chuleta. Y gordos, A ver. Despois desta camiñata xa chegamos á tenencia, onde escoitamos a Eugenia coa súa gran sapiencia. Parabéns a todos, pincheres que todos sabemos compoñer, que da gloria, a que sí. Moitas grazas. Podedes pasar a comer, se queredes deixar a copla aí, por favor, que así logo facemos un documento con todas. E moitas grazas. Bien. Moitas grazas. A comida está dentro, Moitas grazas.